O Chantada Atlético gañou nos penaltis o Ferreira e segue adiante na Copa Deputación Un partido moi disputado no que os de José Ángel comezaron perdendo, pero no que a igualdade chegou ao final con 2 a dou no marcador. O partido de Ferreira foi, como prevíamos, duro desde o primeiro minuto. Entramos un pouquinho dubitativos en xugadas, adiantaronse no marcador, en, no momento que empezamos a combinar un pouco as xugadas, pois eh, empatamos e así todo o partido, con ocios hasta o último minuto dos dous equipos. Un partido que tivo dúas partes moi diferentes. Eh, o xuego todo desplegouse na primeira parte, na segunda parte foi un pouquiño máis aguantando o resultado, que non nos crearan ocasións, tanto eles como a nos, e así foron os 90 minutos. Nos últimos minutos houbo un par de ocasións que a pique se estiveron de desfacer o empate hasta o último minuto que eles tuveron unha, ocasión, nosa anterior, pois eh, non, non chegamos a meter ese goliño, pois fomos a penaltis. na penaltis, pois, pois foi 5 de 5, e Víctor que parou un, pois pasamos unha ronda máis. Pese a ter xa dúas eliminatorias superadas, José Ángel non quere marcarse unha meta. Como dixen, partido a partido, porque ahora mismo eh, toca noso Monterroso, que é un equipo diferente ao Ferreira, é un equipo novo que corre cos tres de arriba muchísimo, brega moito e con que non cerremos eso, pois imos quedar apeados, así que temos que loitar contra eso. O Xantado Atlético volve a xogar a vindeira eliminatoria como a visitante, o que sempre o pon máis difícil, pero o técnico espera que a afección se desplace ata Monterroso para animar o seu equipo. E, sempre che toca loitar contra o equipo contrario, contra a afición, pero bueno, estamos acostumbrados e se queres seguir adiante, pois pues, tens que competir contra eso. Esperemos contar co apoio da xente, como levamos contando en Ferreira, en varios partidos, e así pois, animar un poquinho máis aos xogadores.